A representación de Valdeorras aparece, como xa vimos noutros episodios, de forma total en todos os aspectos da obra do noso benquerido Florencio. A fala non podía quedar atrás, coas palabras empregadas, as expresións e frases feitas e as terminacións propias da súa comarca. Todas estas son unha parte clave para entender a figura poética de Florencio, e serán estas mesmas as protagonistas do programa de hoxe, no que tamén entrevistaremos a poeta arousa Andrea Fernández Maneiro. O tema central do episodio de hoxe ben pode ser algo que pasará absolutamente desapercibido por parte de todos e todas as que escoitades este podcast. Por un lado, pode ser que sexades de Valdeorras e que a vosa sensibilidade ás variacións dialectais e aos vocablos da zona sexa pouca, ao ser o pan de cada día escoitar o galego de Valdeorras. Por outro, pode ser que gran parte dos poemas de Florencio, reeditados para a ocasión do Ano das Letras, foran revisados desde a ortografía máis moderna por parte das editoriais e en nome da cousa esa do galego estándar. O certo é que a forma na que falamos non é algo enteiramente visible se non temos con que comparar. A diferencia construíse mirando o do lado primeiro e o espello despois. É así que entender os demais pasa por entenderse un mesmo e viceversa. E é que, claro, ninguén soubo que era galego ata que necesitou sinalar a alguén que non o era. Florencio entendía a importancia de ser consciente do bo uso da lingua. Sabía disto, e como xa tamén sabemos nós, falaba con gusto o galego e o castelán como súas linguas principais. Viviu tamén en Francia e traduciu deste idioma varios poemas, como tamén foi o primeiro en traducir a Walt Whitman, o célebre escritor estadounidense, país no que residiu no seu último período de vida. Na súa poesía hai préstamos incluso do noruegués, idioma que non sabemos con que agudeza coñecía, e da mesma forma mostra sensibilidade polas variacións entre o castelán e a lingua mexicano-creoula. E todo isto sen esquecer a súa posición firmemente reintegracionista, en virtude da cal afirmaba que, no fondo, un portugués, un senegalés, un galego, un brasileiro e un macaense falan fundamentalmente a mesma lingua, malia estar espallados por todos os continentes habitados. Neste sistema cultural, pois cunha falta de publicacións e de, en xeral, coordenadas, Florencio tiña opinións dabondo con respecto á necesidade dun dicionario de galego amplo, valente e sen comprexos, e, sobre todo, limpo das verbas alleas. Non é que non existisen dicionarios antes, claro, xa había algúns, pero faltaba un consenso, unha solidificación desas normas. Así, sinala en varias ocasións tamén a importancia de evitar o uso de hiperenxebrismos, avisando dos perigos dunha diferenciación innecesaria do castelán cando non toque. Nun documento inédito destinado á revista Vieiros, Florencio sinala que os dicionarios galegos da súa época construíanse de forma reactiva aos do castelán, recollendo só as verbas desomellantes. Tantos anos máis tarde e aínda escoitamos os ecos destes prexuizos, os mesmos que nos levan a pensar que Uxía é un nome máis galego para unha rapaza que María, ou Antón que Manuel. E, de igual forma, Florencio subliña nesta publicación inédita a importancia de non circunscribir o léxico do galego a usos de aldea. É dicir, a ampliar a recollida de léxico ás cidades, para así evitar facer do galego unha lingua enfezada e caiñenta.
Nesta liña, Florencio apunta a necesidade de conectar cos falantes das vilas, pois do que hoxe son as cidades, pois son eles os que máis necesitan revincularse ao galego. Entre os documentos inéditos que atoparemos, como este anterior, na biografía feita por Ricardo Gurriarán, atopamos outro que é bastante curioso. Trátase dunha entrada de dicionario, pero non é unha entrada de dicionario uso, como veremos máis adiante, senón que se trata dunha entrada de dicionario que esquematiza os diferentes conceptos como se fosen nunha liña de pensamento. É dicir, sen deixar de usar un vocabulario tecido e lírico, Florencio explica minuciosamente as partes da xeografía humana, do corpo, engadindo incluso cantarenas para exemplificar do que fala. Neste sentido, cando fala, por exemplo, da cabeza, primeiro vai explicando as diferentes partes ata xa chegar aos ollos. O texto di así: piniscar ou depenicar é despontar. Crouco ou croquelo díselle o que está rapado como unha corca ou maila. Rapar é cortar o cabelo. Dise máis ben en senso de bulra. Rapacou, coupasón, polo rin e non se mollou. Din os nenos do meu pobo cando vein ou ven un rapaz crouquelo. Emperequitar ou cadrelar é facer cadrelos ou trenzas. Caña é o cabelo que se volta branco. Ruzo é o que ten branco na parte do cabelo. Cao ou cañudo é o que ten o branco de todo. Os ollos son para ver, ollar, enxergar, albisear, librigar, alucar, axexar, fitar, mirar. Daí a tríada do pobo. Non te asañes, non, rapaz, que os ollos son para ver e os galáns para mirar. Chegou o momento, entón, de poñerse técnico, de chamar a lingüística para empregar con rigor as categorías nas que está o galego de Florencio. Vamos a ser case científicos, pero antes vamos a facer un breve repaso sobre as zonas nas que a dialectoloxía pois divide o espazo da fala galega. Por un lado temos a occidental, que é aquela que se atopa na zona da costa, na que temos a Pontevedra e a Coruña. Logo, por outro lado, temos a central. Esta é bastante sinxela, é a do medio. E, por outro lado, a oriental, que é a que queda, pois, no resto, nas que estamos preto de Asturias, nas que estamos pretos de León, malia que, como tamén agora introduciremos, estas delimitacións administrativas pouco teñen que ver co dominio da lingua. Estas tres dialectoloxías, zonas de dialectoloxía, non, desbordan o que hoxe é administrativamente Galicia, incluindo pois outros territorios e poñendo o idioma e non a política no centro. Así, o valdeorrés é unha fala inserida na área oriental central e na subárea de Valdeorras e Viana. As pegadas deste galego valdeorrés atopámolas, por exemplo, pois na morfoloxía. Esta é a parte da lingüística que presta atención á combinación dos morfemas e tamén pois de como se organizan. Aparecen palabras, entón, dentro da obra de Florencio como chao e brao, no canto de chan e bran, que son como se escribirían pois no galego normativo de hoxe. Tamén apreciamos terminacións como choupís, en referencia a Macrolepiota Procera, no canto de choupins. Tamén en palabras como botois, no seu poema Aí ven o maio, no canto da forma rematada en ns, botóns. Se falamos do léxico, aquí teríamos para falar durante varios programas. Florencio empregaba a lingua de Valdeorras e prestaba atención a esas palabras propias, como a caborco, cando dicía iso de o río prisoeiro chouta ante as penas nun caborco, ou cando menciona o verbo cochar, en referencia ás partidas de bolos na eira de Córgomo. Dito isto, algúns poden pensar que a fala valdeorresa son só un feixe de expresións,
costumes fonéticos e palabras raras varias. Lonxe da realidade, e como ben Florencio sabía, a riqueza de cada variedade lingüística do galego é infinda. Con ánimo de recoñecer e recoller toda esta diversidade, Florencio comezou un proxecto dun dicionario vocabulario do valdeorrés, coas palabras, cos ditos e coas falas da xente valdeorresa. Repasando as particularidades valdeorresas, atopamos palabras que xa sabemos como botelo, comida típica do Entruido, definida así neste proxecto de dicionario, ou os bolos, o xogo clásico de Valdeorras do que falábamos antes, e outras tantas. Inmediatamente despois deste vocabulario, no que só se completaron as 3 primeiras letras do abecedario, atopamos, de novo da man da obra de Ricardo Gurriarán, unhas notas ao diccionario, bastante ben curiosas, en as que vai engadindo acotacións xeográficas ás entradas de outro diccionario, moi posiblemente o de Eladio Rodríguez. A día de hoxe, seguimos a falar ese mesmo galego, malia que probablemente izado de castelanismos, e sen posibilidade de consultar as nosas dúbidas ou de atesorar de forma conxunta todas estas palabras. Tampouco temos a posibilidade de saber como mudou a lingua dunha forma sinxela, senón que témonos que remitir os textos que hai anteriores e comparar. Xa sabemos que do que non se fala é como se non existise nunca. Igualmente, sorprende que ningunha administración pública ou institución da lingua reparase na falta dun dicionario, sobre todo un dicionario en Valdeorras. Florencio era consciente deste problema e, bastantes décadas despois, o silencio segue a ocupar o espazo. E nós, as persoas e xentes de Valdeorras, non temos un dicionario no que ver a nosa lingua representada. A vocación filolóxica de Florencio non remata co dicionario e cos apuntamentos, senón que xusto despois atopamos un apéndice con comparacións entre locucións galegas e locucións castelás. Este documento, a modo de comparativa entre expresións, axuda a cuestionar se moitas veces as frases que empregamos son xenuinamente propias ou se máis ben estamos a falar en castelán pero con palabras en galego. Así, Florencio rexeita no ver un burro a 4 pasos en favor de estar na aldea e non ver as casas. Tamén rexeita estar entre a espada e a pared en favor de outras como estar entre o eixo e a roda. As equivalencias propostas son xeniais. Xa vos recomendamos que se tedes oportunidade, accedades a esta parte da biografía, cunha especial mención a sustitución, a forma alternativa, ser máis feo que picio, na que Florencio propón, ou mellor dito, recolle, ser nado nunca noite escura. A labor de documentación lingüística de Florencio continúa e, de novo, dentro da obra de Gurriarán, podemos atopar unha exhaustiva lista con alcumes de Portela, un lugar do seu córgomo natal. É unha lista, nada máis, de nomes satíricos, apelidos populares, insultos ás veces, e entre os que atoparemos, por exemplo, Merdabella, Garabella, Matapitas, Pelacricas, Señor mío, Dios, Militar, Ilustrado e o que é o meu favorito persoal, Xorxe. A nosa entrevistada ten forma propia de falar. Como a Florencio, nótaselle que é de algún sitio onde a xente fala e fala con ganas. Leva a identidade impresa na lingua e chega desde Vilagarcía de Arousa cos versos no Padal. Malia que ela di que é a Fojacristos. É escritora guapa, lista e xornalista, profesora e profesional do mundo da radio. Publicou, sen contar antoloxías, 3 títulos, sendo o último destes Edénicas, neste mesmo ano das letras, e da manda editorial Caldeirón, e que recibiu, á vez, o Premio de Poesía Erótica Illas y Sargas.
Andrea, como estamos? Hola, boas tardes. Pois moi ben, a verdade é que ben. Estamos, que é o importante. A ver, o principio, o primeiro que che quero preguntar é unha cousa que lín por aí e que tamén ten moito que ver con a labor que facía Florencio de documentación dos alcumes dos lugares, non? Xa o dixen antes, pero ti eres afojacristos. Eu Isto son que a... ven significando? Vamos a ver, Vilagarcía. Todo o mundo di, ti eres de Vilagarcía. Non, eu non podo ser de Vilagarcía, porque a xente de Vilagarcía é inglés. É un inglés. Son ingleses porque viña aquí a Armada e a saber o que deixou sementado. Nós somos afogacristos, que somos a xente de Carril, porque tiñamos na Rúa do Carmo, ao final de todo, un cruceiro que caeu ao mar, deixámoslo afogar o tempo que estuvo ali a remollo, e nun momento determinado dixeron, hai que sacar este cristiño daqui de abaixo. Amarraron cuns cabos e levaron polo fondo do mar hasta a punta de Cortejada. Ali quedou. Polo tanto, afogacristos somos, e orgullosa de serlo, ademais. A min que me chamen inglesa non me gusta nada. E dentro deste Afoja Cristos notamos aí xa unha geada, non? Entón, xa que este episodio vai diso, contanos un pouco pois que papel pode xogar na túa poesía, no que escribes, a forma de falar propia destes Afoja Cristos de Vilagarcía. Está presente solamente para recitar? Pois non moito, a verdade é que non, porque eu creo que hai que preservar un pouquiño de saber diferenciar o que é a lingua oral da escrita, non? Ten un matiz diferente e, polo tanto, eu son moi estrita ca lingua e creo que hai que respetala. Que pasa? Estou perdendo o respeto, as cousas como son. E últimamente xa se me vai máis. Sobre todo o que é a geada, porque creo que é moi distintivo da zona de Carril, da zona nosa, zona bueno, a verdade é que toda a Ría de Arousa, non? O seseo é máis da zona de Vilaxoán e usámolo menos, aínda que de vez en cando cae. E sí, efectivamente, eu estoulle perdendo o medo a escribilo, que me costou moito traballo, porque creo que cando se normalizou a lingua galega houve un desprezo total e absoluto á lingua que se falaba na costa. Consideraban que estaba contaminada. Eu voulle decir a esos señores, voulle dar un disgusto moi grande, moi grande, moi grande. As linguas contamínanse. E así debe ser. Contanos entón como é que ti chegas ata Florencio. É curioso, porque eu tiña unha amiga que vivía no barco, traballaba no hospital Loreto, chamábase enfermeira, agora está en Vila García aquí. Sigue sendo amiga miña, de momento non sei como, pero sigue. A historia está en que cando saiu o primeiro premio de Florencia Delgado Gurriana, eu presentei e me quedei finalista. E chameina, Lore, mira, vou ir ao barco. E dime por qué, conteille, ¿no? E dime era, Florencio. E quedei así, toda sorprendida, e dime, ti non sabes quen é Florencio? Eu, teño ni idea. E a primeira vez que souben dele foi polo premio e dime, pois Florencio no barco é o máis do máis. Conoceu todo o mundo, adoración pura, e aí, dime, sí, Anxo Rei fixolle unhas cancións moi bonitas e non sei que e tal. Bueno, total, que era que me deu as referencias todas que tiña dali e eu xa fun absolutamente predisposta a pasalo ben e a enamorarme de Florencio e da súa historia. E cando cheguei ao barco, pois conocín a todos e o meu apego a Florencio é total e absoluta, devoción absoluta. Sobre todo, cando na última, e foi a principios deste ano, cando estivemos en Córgomo. Efectivamente. A principios deste ano, ala fomos a pasear, acordo aquel paseo maravilloso que tuvemos por Córgomo e todas aquelas historias que nos contaron e eu sentíme absolutamente identificada con Florencio. Parece unha persona excepcional e tremendamente interesante. Debería ter un DeLorean ou un algo para facer un salto no tempo e poder coñecelo, porque creo que empataríamos moi ben, non? Eu lendo e sabendo o que ti escribes, non? Pois por un lado tes poesía erótica con edénicas, non? Logo tamén reflexionas sobre a emigración noutros dos teus libros, nunha traxectoria que recende tamén a Florencio. Eu queríache preguntar, non sei se agora tocará para a próxima un poemario de Loubanza ao viño ou un libro dedicado a Castelao. Pero eu creo que me Eu o contes. viño prefiro bebelo. Claro. Pero creo que me contes o que ven, o que toca agora, o que no que estás traballando, no que nos poidas contar. Pois mira, neste momento teño dous que están a piques de entrar no prelo. O Pondal vai ir primeiro,
eu chamo o Pondal porque son os premios que teñen, non? Que é o Voto de Silencio. O Voto de Silencio é un libro que fai un paralelismo entre unha aldea que se abandona e unha nena nun colexio de monxas no século pasado, non? As aldeas vanse baleirando e as nenas nos colexios de monxas tamén. Hai que baleiralas para enchelas, neste caso, dunha serie de cousas que lle conviña aquela sociedade, que era ter mulleres sumisas, ter mulleres como se di, con desexo único de servir, de coidar, non? E nada máis. E as aldeas vanse baleirando e o que fan é encherse de cousas que antes non tiñan. Ni mellores nin peores, pero encherse de outras cousas, que é o que lle fan as nenas. Neste caso, o que lle fan as nenas é enchelas mal, pero é así, non? Entón, eu sentime como eso, non? Como que nos metían a barbeito, como que nos desfacían por dentro, porque eu son dun colexio de monxas, e como que nos deixaban, como acababan con nós, acabábamos sendo unha aldea abandonada, sen xente, con algunha memoria, pero sobre todo sen xente, non? Sen referencias válidas, refírome. E por iso decidín utilizar ese paralelismo. Chámase Voto de Silencio. E sairá, non sei, supoño un par de meses, non sei, por aí. Agora, como resto das invitadas, que xa vai sendo tradición, tes que escoller, deixámoste escoller verso, pois anécdota, dato favorito sobre Florencio, pois que nos queiras contar que che resultase máis sorprendente. Pois eu teño a sensación, e non sei se é real ou é ficticia, porque ti sabes que ao final acabamos construindo historias, de que Florencio era un excéntrico. E como excéntrico un radical libre, que lle chamo eu, que non se sabe por onde vai vir. E creo que a esencia de Florencio sigue rebotando nas fachadas de Córgomo e de aí para o mundo. E esta é unha fabulación miña que non ten nada que ver ca historia de Florencio, ao millor, pero que eu prefiro remitirme a unha emoción que me produce e non a unha historia real, porque a historia real podía contar calquera, pero esta emoción é miña. E eu cada vez que vou a Córgomo noto ese rebote de radicais libres que rebotan en min e que vou permitir que sigan rebotando en min. E, polo tanto, eu ando en riba da xente dicindo é o ano de Florencio, estádesme falando de fulanito, menganita, titanita, teta, faládeme de Florencio, que me pon frenética. Hasta o extremo que esta semana pasada estive nunha cafetería daqui de Vilagarcía e dime, vou organizar fai unha vez ao ano unha historia de viños. E eu dixenlle, estamos no ano de Florencio. E dime, como o ano de Florencio? Digo, si vas facer este ano outra vez é unha cousa de catas de viños que fan referencia a historias. Digo, pois podías dedicarlle ao Florencio. Digo, pero que non sei quen é Florencio? Digo, pois é a persoa que lle dedicaron este ano as letras galegas e que tes un poemario completo para eso, meu amor. Quedamos entón cos ollos postos nas librerías nas próximas semanas, nos próximos meses. Antes de recitar, de que Andrea recite o poema que escolleu, vou recomendar tamén, porque é de balde, que a sigades nas súas redes sociais. Escoitaremos agora, deixámosvos logo, cun poema que cando falaba con Andrea antes de pois empezar esta entrevista, era o poema que evidentemente ela tiña que recitar. O poema é un que xa saiu en algún momento tanxencialmente polo podcast, pero hoxe damoslle o espazo e o tempo que merece. É da etapa dos poemas mexicanos de Florencio e titúlase Rumba. Quenceu o azul bongó no lume do solpor. E a marca da lúa ceibou os ruxes das estrelas. Entre o xurdir das sombras, rítmica sombra viva, baila preta. Preta, preta de arrecendo bravo, preta, oh preta. Teu corpo é todo berro a chamar polo macho. Pauiños de apasón a regular o canto dos desexos.
As maracas, esporas para o poldro do sexo. O bongó, termómetro a marcar febre de celos. Rube a 40 graus, xe algó. Preta, preta de arrecendo bravo. Preta, oh preta, teu corpo é todo berro a chamar polo macho. Teu van é o centro do mundo. Teu embigo, dilatador dos pauiños. As maracas e o bongó. Ollos a chiscar de burla, os amorodos dos peitos. O avalar das túas illargas é terremoto dos sensos. As túas combas emiten ondas de sensualidade que no receptor das sens con forte chamada baten. Oh preta, preta de arrecendo bravo, tremen as túas coxas élitros que chaman o mouro macho. As túas pernas interrogan o sentir do namorado e o botón do teu embigo volvoreta bulingando. Femia, vindas o froito do sexo dos teus cadrís na bandexa. Femia, o fai o almapí dos teus ollos carambola coas estrelas. Preta, preta de arrecendo bravo, Petra, a mata o bradar do corpo que xa espertou o macho. E ata aquí o capítulo do mes de setembro, centrado na fala e no galego de Florencio. Vémonos o mes que ven, ou mellor dito, escoitámonos, na véspera do Samaín para seguir falando de Florencio.